A fábrica de Perillo naceu nos comezos do século XX da man do mar. Nacida para o traballo, a función marcou a súa forma. O asentamento dunha colonia inglesa en Ferrol transformou a fábrica na Coruña Brewing, unha fábrica de cervexas. Daquela época, aínda conserva a chimenea. Despois de producir cervexa, a fábrica volve da man do mar a albergar la pesquera del norte. Eu, por exemplo, chegaba de empezo, eu iba para, como todas, a limpiar o pescado. O pescado viña nun barriles, e había que quitalo. Dali frío, estaba frío todo, que morrías con frío no inverno. Tínhamos uns pañales grandes, uns panos grandes, para limpiar, como estávamos limpiando, tínhamos umas tábuas redondas com os cuchillos, limpiando assim o eixo, afeitando-as de um lado para o outro, bem, que andar lixeiro, é? Assim, limpa para aqui, corta para ali, corta assim, tudo. Ia-las punhando estiradinhas num plato, tudo isso a secar. Secavam essas, depois já era quando umas iam para com azeite, as latas de azeite, punhas assim, reginava-se essas latas. Havia unha chica que unha para cerralas. A mesma que abría as aceitunas tamén tiña un aparato, cerraba as caixas. E Vila Boa, de Iris, e, bueno, de así, de sitios, de Santa Cruz, e daqui de Perillo. De Perillo había moitas, pero ainda non había tantas como había de fora, mira. Porque unhas viñan, ao mellor non ganaban moito, marchaban. O salario era dous reais cada día. Cando empezamos, tivemos así moito tempo, eh? E despois a peseta. E despois foron subindo algo, moi pouco apurados a subir. Cando tiña 13 anos, foi cando viña á fábrica. E viña a pé correndo. Às 6 da mañá salía da casa, às 6:30. E chegaba aqui en punto. Desde a entrada puñámonos a bailar aí, bueno. Había unha señora que bailaba moi ben, que foi a que nos puxo na Seguridade Social, que non tiñamos Seguridade Social. E foi a que nos meteu na Seguridade Social. Vamos a facer huelgas para entrar na Seguridade Social. O tango, o paso doble, todo. Había esa señora que che dixo eu,
bailava de lo lindo, eh? Bailava mi veu, també em bailava bé, eh? Sí, sempre. O baile, sempre li deia també, com a comer. De seguida, os anos e a inactividade levaron a estas factorías á ruína material. A desindustrialización levou ao abandono destes inmobles. A Ría da Pasaxe foi testigo desta situación. Foi no ano 1994 cando o Concello de Oleiros devolveu a dignidade a un pasado olvidado. Foi no ano 94 cando a fábrica volveu a fumear como en épocas pasadas. A fábrica eríxese hoxe como símbolo da industria, mas dunha industria nova, dunha industria adicada á fabricación de actividades culturais, deportivas, sociais...